Premiar e recoñecer a todos os restaurantes e negocios o seu compromiso coa compostaxe. Ese é o obxectivo do selo Revitaliza. Na provincia de Pontevedra hai actualmente 120 establecementos hostaleiros adheridos ao plan da Deputación. Deles 50 contarán próximamente con este distintivo. Que hai restaurantes que fan economía circular, que compostan os seus residuos, con todo o que eso significa. Significa de que teñen uns produtos abonados naturalmente que poden ofrecer no restaurante, que é un valor, un gran valor, non? Que están aforrando unha cantidad de emisións de CO2 absolutamente enorme. O proceso para facerse con este selo Revitaliza é moi sinxelo. Soamente fai falla un compromiso por escrito, permitir ao persoal técnico entrar nas cociñas dos correspondentes establecementos e cuantificar a cantidade de residuos orgánicos que se producen diariamente. Unha vez contabilizado, hai que buscar a solución que mellor se adapte a cada negocio e a cada restaurante. Unha vez que teñen xa adxudicado o que é o centro para verter os seus residuos, o que lle damos é unha capacitación. Lles formamos como deben de separar nas seus cociñas os residuos orgánicos, que tipo de residuos deben incluir en esa separación e como vertelo no centro de compostaxe. E unha vez que facen iso, simplemente con os técnicos de compostaxe miden semanalmente as cantidades que aportan. O primeiro en facerse con este selo Revitaliza foi o restaurante Culler de Pau. O responsable deste negocio converteuse esta mañá no padriño deste programa da Deputación. Javier Olleros explicaba así a importancia de tomar conciencia do sostible. Empezar a tomar conciencia da responsabilidade que nos toca a cada un como individuo para pensar e deixar un futuro un pouquiño máis optimista, porque a verdade é que agora parece que nos está isto moi enriba e creo que é o momento de dar un paso para adiante para pasar a acción de verdad. Olleros fixo fincapé na importancia de desaprender todo o aprendido e de ter conciencia de todas as vantaxes que ten o plan Revitaliza. Tirábamos tres caldeiros ao día de escapachos de lixo. Dende que temos o composteiro, tiramos a mitade de un. Eu calculo que o 70% un desperdicio nun restaurante é materia orgánica. Estamos xa botando do composteiro un 50% polo menos. Isto é maravilloso. Con este selo Revitaliza, Culler de Pau marca o camiño a todos os negocios e restaurantes da provincia. Un camiño marcado pola responsabilidade e polo compromiso ambiental.